Sin estes vainilla, ese patrón, con 2 puntos tira e pallante, está fixen en circulares mini, un de cada vez. E nada, montei puntos, enmallei loop nunhas agullas fixas e despois xa paso a circulares e tiro pallante. Teño nada, dereito un talón de voltas cortas e unhas 20 voltas de elástico arriba, que é o que fago normalmente nos meus vainilla. Pois é unha pasada de cor este Ardora Neón que me dejas de serlo. Entón sobroume e decidí montar estes que levaban na miña lista de espera mogollón de tempo, que son os pole dance. Son moi curiosos de facer porque empezas en circular no elástico, fas o elástico, os en espera puntos, esos puntos polos en espera, e sigues traballando en plan todo isto que, como vedes, xira, porque vas facendo unha diminución e un aumento en cada volta para que vaya xirando alrededor do pé. Non se ve pole dance porque xira. Pois vas a altura que queiras o talón, que de voltas cortas, e despois continúas. Despois, cando chegas aquí, recolles puntos todo o largo hasta que chegas de novo ao elástico, recolles estes puntos, retomas, vas aí e volves a recoller o outro lado, cortas e co de contraste retomas desde o elástico e vas subindo pim, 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 pim. A medida que vas avanzando vas pechando cos puntos que tiñas recollidos para unir. Chegas á punteira e fas a punteira. É un patrón moi chulo, non o recomendo para principiantes porque tens que ter moi claras as voltas. Eu fíxeno porque teño moi claras as voltas que necesito eu de largo de calcetín. O sea, eu aquí sei que son as miñas 40 voltas despois do chisme, teño moi claro. Por medidas de centímetros, isto é complicado de medir porque tes unha tira que se retorce, plana, unha tira plana que se retorce. O patrón recomenda ir probando, pero que ainda así, non sei, non o recomendaría para principiantes de calcetines. Volvería a facelo? Sí. Agora mesmo, non. Porque é que traballar en plano a min chega un punto que me cansa. Eu son moi vaga e son moi amiga do circular porque simplemente tiras para diante e xa está.